Estabilizado o incendio do Ríos despois de que Medio Rural puxera en marcha o nivel 2 de alerta pola proximidade das lapas ás parroquias de Fumaces e A Trepa. Segundo as últimas estimacións, o lume queimou unhas 30 hectáreas. A alcaldesa denuncia que o incendio foi intencionado. É provocado. Estes lumes que hai por esta zona normalmente sempre son causados por a mesma persoa. Sabemos quen é, pero é imposible demostralo. Boas tardes. Evolución favorable dos incendios pese a que as condicións meteorolóxicas non son as máis favorables debido ás altas temperaturas. Novamente, a Xunta activou a alerta vermella en preto de 70 concellos pola calor. Iria Soengas. Así está activada esa alerta vermella por temperaturas extremas aquí nas Rías Baixas, pero tamén no interior de Pontevedra ou nas zonas de montaña de Ourense, unha alerta que baixa a laranxa, pero que tamén é importante en Valdeorras, no sur de Lugo ou na Cunca do Miño en Ourense. Temperaturas por riba dos 30 grados en moitos puntos, práctica totalidade da comunidade, de aí que sexan moitos os que busquen refuxio climático aquí á beira do mar. En segundos, as rúas convertéronse en ríos virulentos. Son imaxes da tarde de onte en Manzanedo, de Valdueza, Ponferrada. Unha gran treboada provocou riadas e corrementos de terra. Morreron 2 mulleres e hai 2 bebés feridos. Todos llenos de barro, yo no los conocía de cómo iban los pobrecitos. Los subí al cuarto de baño, bañé a los niños, los envolví en toallas y luego socorrí a ella metida en la bañera, que la pobrecita no paraba de decir que se moría, que se moría. Esta imaxe cheganos dende Hungría. Un autobús foise fora da vía na autoestrada e acabou emborcando e esmagando algúns dos seus pasaxeiros. 12 persoas morreron e outras 10 están en estado crítico. Todo parece indicar que o conductor, que xa está detido, quedou dormido ao volante. Mentres Betanzos se prepara para a súa noite máis agardada co lanzamento do globo de San Roque, en Vilagarcía de Arousa parece que non quedou ninguén seco. Rúas ateigadas e billetes de tren esgotados para asistir á Festa da Auga. Caldeiros, pistolas e auga dende os balcóns marcan o día de hoxe. Vimos cada ano e hai que repetir sempre. Unha maravilla, está unha maravilla. Se está o día como hoxe, maravilloso. Estamos cargados todos con las pistolas y con agua de recarga para pasar ahora por el pasillo peligroso. Aparte co día que fai hoxe, mellor que mellor. Xo avanzábamos, está estabilizado o incendio dos Ríos. O lume ameazara as poboacións de Fumaces e A Trepa. Demetrio Morenza. Sí, estabilizado, como moi ben apuntabas agora mesmo, un lume que se iniciaba onte contra as 5 da tarde que arrasou 30 hectáreas. Esa é a última estimación que nos trasladan dende a Consellería. Por aquí ainda continúan unidades para refriar certas zonas e non se reactiven nas próximas horas por mor deste vento e das altas temperaturas que continúan nesta zona da provincia de Ourense. Un lume do que todo o mundo nos din, a cámara e fora de cámara, que foi intencionado, que saben quen é, que é a mesma persoa que todos os lumes repite estas accións, pero que non poden facer nada, porque para poder actuar hai que pillalo cas mans na masa e que chega a poñer en perigo as vidas dos seus veciños, como pasou neste caso en Fumaces, que chegou o lume cerca das casas, por eso onte se activaba ese nivel 2. O lume comezou no Concello de Ríos contra as 5 da tarde na parroquia da Trepa e Fumaces. Contra a noitiña, a Xunta mesmo activou como medida preventiva a situación 2 pola súa proximidade ao núcleo de Fumaces. É provocado. Estes lumes que hai por esta zona normalmente sempre son causados por a mesma persoa. Sabemos quen é, pero é imposible demostralo. Entón, pois non hai maneira de atallar o problema. Chegoulle ben. E gracias que o día estuvo moi bo. Se non sería a oscura, porque se tira o aire da maneira que o bosque cae aquí e todo isto, se o mete que era o pueblo, ardiría o pueblo. E se marcha para arriba, marcharía aos pueblos de arriba. Ademais dos veciños, numerosos medios aéreos e terrestres participan na extinción. Abril de Laza incorporouse tamén durante a noite. Vale, ahora temos que empezar de aquí para baixo. E malia que a situación 2 quedou xa desactivada, non baixan a garda. O vento soplaba hacia aí, era irrespirable, o que era aí no pueblo mismo, non había cantidad de fume que eso era tremendo para respirar e para todo.
Segundo as últimas estimacións de Medio Rural, o incendio xa estabilizado calcinou polo de agora unhas 30 hectáreas. Tamén seguen a traballar os medios de extinción no incendio declarado o venres pola noite nas proximidades da localidade de Barcia, no límite entre os concellos de Ribadavia e Melón. Estas que ven son imaxes dun incendio orixinado este mediodía sobre as 12 en Moaña, xunto á Torre de Meira. De momento non hai perigo para as vivendas, pero a gran columna de fume é visible dende as numerosas praias da contorna e a autovía do Morrazo. No operativo de extinción traballan varios efectivos, entre eles 2 avións e un helicóptero. Moito ollo coa calor porque non afrouxa, todo o contrario. Está activada unha alerta vermella en preto de 70 concellos das Rías Baixas, do interior de Pontevedra e da montaña de Ourense. Boa parte do país está baixo aviso, tamén con alertas laranxas e amarelas nalgúns puntos do interior de Ourense, do sur de Lugo e da Coruña e no Miño, o seu paso por Pontevedra. E con temperaturas que roldan os 30 graus e que mesmo se superan na maior parte de Galicia, que mellor que un bo baño no mar. Estes días son moitos os que aproveitan para chegarse aos areais. Fíxense como está desta hora a praia de Panxón en Nigrán. Pouca xente máis cabe. Nada, acostumbrándonos, bañándonos, mucho agua, refrescándonos en casa y saliendo por la noche y adaptándonos. Meténdonos no agua que está boísima estes días, o levamos ben. A agua é máis quentinha. Aquí en la playa y así se refresca más. Muy calor, playa maravillosa, muy bien. Podemos estar a descansar na sombra. É que a calor aperta e o mar é, sen dúbida, un dos mellores remedios para sobrelevala. Iria Soengas, como estades por ali, en Nigrán? Pois os que estamos lonxe do mar con sensación de calor abafante, 29 graus, pero que hai puntos xa desta provincia en que, como Pontevedra, en que desta hora se superan os 34. De feito, como dicías, a Xunta activou esa alerta vermella por temperaturas extremas aquí nas Rías Baixas e tamén no interior da provincia de Pontevedra ou na montaña de Ourense. Un episodio de calor intenso que ademais vai a ser continuado no tempo, nos vai a acompañar cando menos ata o martes. E ante esta situación compre lembrar algunhas medidas de protección para evitar sufrir un golpe de calor, como hidratarse adecuadamente, evitar porse o sol nas horas centrais do día, sobre todo non facer esforzos nesas horas de máis calor. Outra opción tamén é a que tomaron moitos dos que están aquí hoxe a chegarse a buscar o refresco á beira do mar nesta praia de Panxón. Unha alternativa que non teñen no interior onde hoxe os termómetros Xoan Pereira van andar moi preto dos 40 graus. Si, a calor comeza a apretar xa a esta hora tamén no interior da comunidade galega. 16 concellos da parte máis oriental da provincia de Pontevedra están en alerta vermella por calor, tamén outros 19 da montaña de Ourense. Municipios como este da Caniza, incluído dentro desa área de nivel 3 por episodio de calor, o termómetro alcanzará os 33 graus, aínda que en zonas como as Neves ou Crecente ali chegará ata os 37 e tamén rozarán os 40 en varias zonas da provincia de Ourense. Sopra ademais un vento norte que eleva ata o extremo o risco de incendios, unha seca constante prolongada con moita calor que afecta non só ás persoas, senón tamén aos cultivos e aos animais. Custa atopar algo verde e saboroso que levar á boca. Os prados resíntense pola falta de chuvia durante meses. Os animais salvaxes buscan a vida como poden e os domésticos precisan máis suplemento que de costume. Comendo, tirando de pienso, erva seca, porque verde moi pouca. Sí, porque está todo queimado. E aquí está de andaren aquí algunhas ovellas e isto non ten casi onde pousar. Tanto nos concellos afectados pola alerta vermella como no resto da provincia de Pontevedra van superar hoxe os 30 graus. Unha calor pesada e constante que inqueda a persoas e animais. Hidratándose, os animales ya ves que queren refrescarse. Ahora está inquieto porque ten sede. E como lle aliviades un pouco esta calor? Bueno, pues a calor aliviamos ya tendo todo oscuro, a sombra, poñéndolle un ventilador, dándolle auguiña, comida, bueno, ya iban tirando. Este ano é algo demasiado. Xa o ano pasado houve, pero este ano xa é un pouco demasiado.
Os cultivos necesitan unha auga que non abonda. A seca ralentiza o crecemento de algunhas variedades, aínda que esta calor fará que a vendima se adiante este ano. Algo refresca pola noite debido ao vento que sopra de norte e do nordés, pero iso multiplica os riscos de que un lume acabe un tamaño incontrolable. Ixo un aire aquí toda a noite e esta parte da mañán descomunal, E aire fresco, non aire quente, aire fresco. O máis peligro é para iso, para os incendios. A previsión anuncia unha suba das temperaturas o luns e prolonga a vaga de calor ata mediados de semana. Tempo que adiantou a vendima. No Salnés agardan as últimas medicións dos enólogos para coñecer os niveis de azucre e acedume da uva antes de empezar a vendimar. Contan con que se adiante unhas semanas a recollida. Nas últimas inspeccións xa comprobaron a boa calidade dos acios. A vendima deste ano ben adiantada. Estes días os traballos comezaron nas vides do Salnés para apañar os acios dos escumosos que requiren dunha uva con máis acedume e menos azucre. Os viños da denominación de orixe Rías Baixas quédanlles aínda unhas semanas para estaren listos. A uva está en un estado extraordinario, hai boa cantidad, ten bastante concentración de azúcar e faltalle un pouquito de maduración para acadar o equilibrio entre grado alcohólico e acidez. A próxima semana faremos xa os 500 controis e xa seguramente poderemos afinar si vamos a finales de agosto ou primeiros de setembro. A adega Pazo de Señoráns recolleu na última vendima 420.000 kilos de uva. Contan con repetir esa cifra se non hai ningunha complicación de última hora, como pudera ser o pedrazo. Non unha amenaza a choiva, o sea que debería ser unha vendima boa, cómoda e cunha calidad boa. Si cando arranquemos a semana que ven vemos que a cousa vai moi adelantada, pois haberá que arrancar. Xa temos todo listo para arrancar se fose necesario. As adegas máis grandes agardan poder facelo a partir do día 20. Nas pequenas, igual unha semana máis tarde, para que a uva chegue nas mellores condicións para a vinificación. Unha nova aeroliña comezará a operar no aeroporto de Santiago en decembro. Chámase Fly to Galicia e ten previsto unir a capital galega con 3 destinos nacionais e 5 internacionais. Alacant, Zaragoza, Granada, Bruxelas, Múnich, Milán, Praga e Venecia. O próximo martes a compañía lanzará a súa páxina web e por a venda os primeiros billetes. Esta fin de semana están previstos máis de 5,5 millóns de desplazamentos nas estradas. 840.000 deles en Galicia. Por iso, Tráfico pide máxima prudencia en todos os traxectos. Hoxe é un día de marchar a zonas do litoral e de gozar das numerosas festas, pero tamén é día de volver a casa ou mesmo marchar de vacacións, os máis afortunados. O ceo cuberto de Viveiro despide os turistas que poñen fin ás súas vacacións. Es lo que hay, la pena de que todo se acaba siempre y pronto. Echaremos un poco de menos esto, la verdad. La comida vuestra, la comida gallega, eso, aunque somos asturianos, pero los vecinos de aquí siempre nos tratan muy bien. Yo por lo menos he cogido 3 semanas y esta ya era mi última y mañana volvemos a Madrid y bueno, pues a volver con la rutina del trabajo y de aquí a remar hasta Navidad. Los siguientes días tristes, bueno, es lo que hay, el pan de cada día. Al final, el mayor porcentaje del año se pasa trabajando y tampoco hay que aislarse en una burbuja cuando te vas de vacaciones. É unha xornada de contrastes porque esta fin de semana tamén chegan os que escollen a última quincena de agosto para pasar as vacacións. El ánimo es de alegría, de desconectar del día a día y de visitar sitios nuevos y ver a la familia que tienes lejos. Descansar y venir a Galicia, que es parte de mi tierra también, mi padre es gallego, y venir aquí a disfrutar del clima también, que venimos de Barcelona y hace muchísima más calor. É o mes escollido por moitas persoas para gozar as súas vacacións. Na Mariña o verán pasado rexistráronse máis de 81.000 estancias. É o día un poquinho do cambio, pero dentro do habitual tamén hai moita estancia larga. En agosto es eso, mucho trabajo, a tope, no tenemos casi disponibilidad. O cambio de quincena ten tamén o seu reflexo no tráfico. Lembren que o importante é chegar ao destino. E son moitos os que escollen o rural para as súas vacacións. En xullo e agosto retornan milleiros de emigrantes que enchen de vida as pequenas aldeas que permanecen prácticamente desertas durante o resto do ano. Un exemplo é Vilacha, en Becerrea. Durante todo o ano viven 2 persoas, pero estes días conviven 18 veciños.
Estamos en Vilachá, en Becerreá. De setembro a xuño, aquí viven 2 veciños. Nos meses de verao son 18. 5 deles pasan a tarde tranquila na súa casa. Eran 3 irmáns, 2 marcharon para Barcelona e Emilio foi o que quedou coidando dos pais e da vivenda. Antes había aí, nesa casa siguiente, había un señor, e claro, cada vez que viña sempre xunto de min outro señor aí, pero por desgracia falleceron, e entonces, pois, a suerte falleceron, e claro, agora non queda nada máis que unha señora e unha filla. Mario marchou para Barcelona con 19 anos, botou ali máis de 60. Volve cada verán. 10 ou 12 persoas en cada casa, aquí éramos todos vecinos, aquí para los domingos hacíamos música en la calle, había 2 cantinas. Jordi é o fillo de Mario. Aquí hay mucho pueblo muy pequeño y muy abandonado. O sea, para mí es vida, es volver a los orígenes de mi familia, a mi infancia aquí todos los meses de agosto con las vacas, cuando las vacas, con mi abuela yendo a las vacas. Tamén ven cada brao Alicia, a muller de Jordi, que teletraballa para poder botar un mes en Vilachá. Yo por mí, yo vendía más meses, sí. Más no, porque me tiran mi familia. Quiero decir, mi familia, mis sobrinos. Para mí mis sobrinos, bueno, mi madre, mis hermanos, claro, ellos están allí en Barcelona. Entonces, claro, a lo mejor estar aquí 3, 4 meses, puede ser. Devecen por esta aldea, por esta terra, por esta calma e dalles moita mágoa pensar no letargo que vive Vilachá nos meses de inverno. Pistolas a punto, caldeiros listos e rúas cheas a reventar. Vilagarcía vive hoxe a súa xornada máis fresca e acardada na súa festa da auga. Andrea Otero, ti tampouco te libraches da auga? Pois non, porque unha cousa que hai que ter clara antes de vir a esta festa da auga de Vilagarcía é que de aquí ninguén marcha sen mollarse. Unha festa que arrincou, digamos, como unha anécdota simplemente para refrescarse. Hoxe en día é todo un clásico do verán galego, ademais unha festa declarada de interese turístico nacional. A xornada arrincou coa procesión do San Roque dende a igrexa parroquial e da propia capela de San Roque, ali esa praza completamente ateigada de xente que xa comezaron a mollarse con mangueiras, con pistolas e tamén con cubos de auga, grande colaboración dos veciños daqui de Vilagarcía e tamén dos que veñen de fora, que son moitos que veñen aquí para gozar desta festa da auga. En Vilagarcía hoxe, ademais de ser o San Roque, o que realmente se celebra é a festa da auga. A lectura do pregón abre a villa para que as rúas cheas de xente acaben debaixo dunha choiva artificial. A auga cae das ventas da veciñanza, dos balcóns, das mangueiras e dos artefactos individuais improvisados para este día. Unha funda para o móvil, unha pistola de agua, nada máis, un bañador e o que sexa. Para mí un bañador y ya está, y unas chanclas. Y ganas. El que viene tiene que saber que se tiene que mojar, si no hay que quedarse en casita. Aquí coa familia, disfrutando e mollándonos, que podía estar para eso, justamente, non ves? A festa pagá ten orixe na procesión de San Roque a finais dos anos 70. Os romeiros, abafados pola calor, pedíanlle á veciñanza que os refrescasen e dende entón a auga converteuse na maior atracción desta xornada. Hai ata campións de natación sincronizada. Facelo pasalo ben a xente. Todo o mundo está flipando, grabándonos, medalla de ouro, bueno, eso é importante. De aí venimos cargados, todos con las pistolas y con agua de recarga para pasar ahora por el pasillo peligroso, que para allá vamos. A zona unida delimitada polo Concello abrangue 10 prazas e rúas. Fora delas está prohibido mollar a ninguén, pero difícil é sair en xoito se se quere gozar da festa. E Betanzos tamén celebra o San Roque. O momento álxido vaise vivir esta medianoite coa tradicional solta do globo, unha tradición que se ven celebrando dende o século XIX. As festas de San Roque de Betanzos vivirán esta noite o seu momento máis agardado. Como cada 16 de agosto, milleiros de persoas seguirán o lanzamento do globo desde a praza dos Irmáns García Naveira. Polo momento, aínda sen armar, gárdano aquí, a carón da torre da igrexa de San Domingos, desde onde o van soltar esta medianoite. Está formado por 16 pezas de papel. Unha vez despregado, o globo alcanza 25 metros de altura e máis de 50 de circunferencia. O globo construíse basicamente de papel, anaquiño a anaquiño, anaquiños de 1 metro por 60. Eses anaquiños vanse pegando uns a outros, igual que os ladrillos dun muro.
Foi o avó de Emilio, Claudino Pita, quen comenzou en 1875 a tradición de confeccionar o globo e lanzalo ao ceo na honra de San Roque. Non é somente un espectáculo, eso é subyacente. O máis importante é a ofrenda que supón o que fixo meu avó ao santo patrono San Roque. Esta noite volverase renovar unha tradición que se ven celebrando nas festas de San Roque de Betanzos desde hai 151 anos. Son imaxes de onte á tarde en Manzanedo de Valdueza, Ponferrada. En segundos, as rúas convertéronse en ríos virulentos. Unha gran treboada provocou riadas e corrementos de terra. Morreron 2 mulleres e hai 2 bebés feridos. As treboadas e as chuvias torrenciais seguirán afectando este domingo o interior peninsular e Andalucía despois dunha xornada, a de onte, con riadas en varias comunidades. 7 comunidades españolas están este domingo en alerta por treboadas. As riadas de onte á tarde deixan un dato tráxico que ten como referencia esta localidade Manzanedo de Valduezo, na comarca leonesa do Bierzo, onde 2 mulleres de entre 60 e 80 anos perderon a vida. Quedaron sepultadas nunha adega por mor dun desprendemento de terra causado por unha tromba de auga. Tamén quedaron feridos 4 familiares das defuntas, entre eles 2 cativos. Que no nos enteramos de nada cuando ya vi llegar al hijo de la difunta y con su mujer y su bebé, sus bebés. Entonces entraron en mi casa, que iban todos llenos de barro, yo no los conocía de cómo iban los pobrecitos. Ponferrada decretou hoxe 3 días de loito por estas mortes. Ademais, as riadas manteñen cortados os accesos a 3 localidades do Bierzo este domingo. Viaxamos ata Andalucía. Na tarde de onte en varias provincias producíronse choivas intensas con fortes refachos de vento e saraibadas en dúcias de localidades. O panorama repetíase desde o norte español en Astorga ata o sur, pasando polo leste, xa que a Comunidade Valenciana volveu vivir choivas torrenciais propias dunha dana. En varias localidades de Castelló rexistráronse entre 150 e 186 litros por metro cadrado. Protección Civil alerta para hoxe sobre posibles inundacións no centro e o sur de España. Na política nacional, o foco segue posto na crise migratoria en Ceuta. A ministra de Sanidade visita a cidade autónoma. O PP exixe a súa dimisión polo que cualifica de colapso sanitario. Hai xa 2 semanas que se produciu a entrada masiva de máis de 70.000 inmigrantes en Ceuta ao cruzar de maneira ilegal a fronteira dende Marrocos ante a pasividade das autoridades do réxime de Mohamed VI, pero a normalidade está lonxe de chegar á cidade autónoma, onde aínda hai asentamentos de milleiros de inmigrantes na rúa. Os médicos denuncian que a sanidade ceutí, xestionada directamente polo goberno central, vive unha situación de catástrofe asistencial, tras ter que asumir a atención sanitaria de centos destas persoas. A ministra do ramo visitou hoxe a cidade autónoma. Mónica García asegura que non hai colapso sanitario, pero recoñece que hai unha crise humanitaria e de salubridade, polo que pide ao goberno ceutí que habilite espazos axeitados para os inmigrantes. La actuación sanitaria más urgente está fuera del hospital y fuera de los centros de salud. Está en dar condiciones de salubridad a los migrantes. Es una prioridad de salud pública, que tengan agua, que tengan una buena higiene, que tengan un buen aseamiento. O PP exixe a dimisión da ministra. Elías Bendodo denuncia que os veciños da cidade autónoma senten inseguridade e falan mesmo dunha repunta das agresións sexuais. Que nadie les está protegiendo, que tienen miedo los vecinos de Ceuta a salir a la calle, que se organizan los propios vecinos para salir en grupo, que conocen casos ya de agresiones sexuales en territorio español y que ven como la sanidad está colapsada. O dirixente popular carga directamente contra Pedro Sánchez por non interromper as súas vacacións para facer fronte á crise migratoria. No resto de España, atención segue posta nos lumes de Aragón, Andalucía e Castela e León. Este incendio da zona de Riglos, en Huesca, obrigou ao desaloxo de centos de persoas das súas localidades e queimou xa 16.000 hectáreas. En Zamora, o fogo da Tejera perdeu forza na parte española polas chuvias, pero agora esténdese a Portugal. A nota positiva chega dende Andalucía, xa que o incendio de Neibla, o peor da historia nesta comunidade, considérase dende hoxe definitivamente estabilizado e 410 persoas evacuadas poden volver aos seus fogares este domingo.
E esta que ven é parte das case 13 toneladas de óxido nitroso ou gas da risa aprendidas pola Garda Civil en Tenerife. É o segundo maior alixo desta sustancia en Europa. Un estupefaciente que se está popularizando nos últimos anos. A maiores, os axentes incautáronse de 5 armas de fogo simuladas e 8 armas brancas, así como 60.000 euros en efectivo. Con esta actuación conseguiron desartellar a organización criminal que distribuía esta droga na illa. Hai 6 detidos. E xa no ámbito internacional, 12 persoas morreron nun accidente de autobús en Hungría. Ocorreu pouco antes da medianoite. O vehículo foise da vía na autoestrada e acabou emborcando. A policía detivo o condutor e sospeita que adormeceu. Ademais dos 12 falecidos, hai outras 10 persoas en estado crítico. Algunhas delas quedaron atrapadas baixo o vehículo. É a segunda peor traxedia deste tipo no país en máis de 20 anos. O ilusionista lucense Marcos Valdemar acaba de proclamarse campeón de España de maxia por segundo ano consecutivo. Obtivo o galardón na categoría de invención. Acabado de chegar dunha xira por Latinoamérica, en menos dun mes xa ten outro reto, un espectáculo en Lugo que reúne maxia, teatro e comedia. Marcos iniciouse na maxia ben novo. Eu son mago porque escoitaba as historias do Conde de Valdemar, que foi un antepasado meu, que foi un mago increíble que viaxou por 69 países, e cando eu tiña 3 anos, escoitaba esas historias e xa xogaba a ser mago, era como un superhéroe. Decían que facía así e parou o tráfico no Golden Gate. Toma o nome do seu antepasado, pero leva máis de 20 anos vivindo da maxia. É a segunda vez que obtén o título de mellor mago de España. Unha vez dixeron que os premios nin se gañan nin se perden, senón que se dan. Eu creo eso, o que sí que estou moi agradecido porque é un recoñecemento ao traballo, neste caso a un efecto onde o viño se movía solo, un desarrollo que fixen aí. Estou moi agradecido polo recoñecemento, claro. Ven de facer unha xira por Latinoamérica. En setembro estrea en Lugo. Ahora volvemos á carga, o 11 de setembro, no Auditorio Fuxan os Ventos. É un reto moi importante porque vamos a intentar encher as 900 butacas do Fuxan os Ventos por primeira vez cun show unipersonal de maxia. E vamos ver todas as maxias que fixen en Got Talent, en todos estes programas, e todas as que fixen por toda Latinoamérica ahora tamén. Imos ver un espectáculo onde realmente a maxia, o teatro e a comedia se mesturan para facer unha historia única. Hai mentalismo, hai maxia con cartas, con cordas, hai maxia incluso con olores, maxia participativa para todo o mundo. É un espectáculo moi variado. E nunca deixa de brallar coa súa maxia. 19 anos hai xa que se celebra a Feira de Artesanía e Oficios de Castroverde, unha convocatoria na que se xuntan artesáns de múltiples especialidades e na que é posible ver en vivo como se fan moitos obxectos. Centos de persoas acudiron este domingo á Feira de Artesanía de Castroverde, unha homenaxe para as mulleres e os homes que seguen apostando polo feito a man. Ser canteiro, ser cesteiro, ser zoqueiro, ser ferreiro, forma parte do ADN galego. Non podemos olvidar as nosas costumes. Estamos no século XXI, estamos nun mundo moi globalizado, pero bueno, tamén temos que mirar un pouco polo noso. Isto é parte de ser galego. Así de claro ten Xosé, que leva 30 anos traballando na pedra. Tamén hai 17 que Lorena traballa a artesanía téxtil. Si hai xente que valora máis o feito a man, non? Por exemplo, para o meu, as cousas para rapaz é mellor algo artesanal, algo personalizado e algo máis bonito de regalar que non algo prefabricado, non? A madeira, o labrado do vidro ou o ferro tamén teñen o seu espazo nesta feira. No oficio, non se debe perder. Segundo, porque ahora collese outro enfoque del. Hai cuchilleros, xente que fai cuchillos de caza, vale, hai forja artística que fan balcós. Para os visitantes é unha oportunidade de achegarense aos oficios tradicionais. Recordas cousas de antes que hoxe veise poucas veces. Esto viene de hace mucho tiempo, de cuando trabajaban los abuelos y todo, hay que seguir con ello a tope. Es importante, no se conserva en muchos sitios. Está muy... Y para el recuerdo de las cosas que había, igual que los coches clásicos. Precisamente a exhibición de coches clásicos é outro dos atractivos dunha feira na que tamén se enxalza a gastronomía da zona. Cantas cousas ben curiosas. Ben, momento agora para ver que teñen preparado para hoxe os compañeiros do Tarde Piaches. Hola, Silvia.
Boas tardes, Santía. Bueno, pois temos moitas cousas, pero unha delas moi auténtica e moi nosa, que é o noso humor. Cal é a nosa esencia? De onde ven o humor galego e a nosa retranca? Teremos a humoristas no plató de Tarde Piaches, pero tamén a antropólogos expertos para analizar, ademais en profundidade, o humor, a nosa esencia. E tamén falaremos con Marisol Soengas, unha muller experta nun cancro que temos que pensar un poquinho se o sol na nosa pel está a facer máis perigo que axuda. Así que Marisol Soengas contarános moitísimo, bueno, pois este tema e tamén as investigacións sobre o cancro. Moitas máis cousas sempre en Tarde Piaches, Antía. Moitas grazas, Silvia, non vos perdades o Tarde Piaches. E agora imos falar de lugares que quedaron fixados nas retinas dos espectadores despois de ver unha serie ou unha película ambientada en Galicia. Moitos descubríronos por vez primeira na pantalla, outros procederon a apuntalos como destino para unha futura escapada. Escenarios reais dunha ficción que cada vez atrae máis turistas a Galicia. Foi a película Mar Adentro de Alejandro Amenábar a que levou a inmensidade e a beleza da Praia das Furnás máis aló das nosas pantallas e mesmo das nosas fronteiras para contar a historia de Ramón Sampedro. Se juntan das voluntades para cumplir un deseo. Tu mirada y mi mirada, como un eco repitiendo sin palabras, más adentro. Ademais das películas, as grandes plataformas levan anos escollendo Galicia como plató para as súas producións. Ferrol, Cedeira ou Valdoviño, por exemplo, son algunhas das localizacións da serie Rapa. Claro, pero mientras no haya indicios de criminalidad. ¿Y quién le ha dicho que no los hay? E con esas paisaxes, eses lugares na retina, non son poucos os que deciden a súa próxima viaxe, o seu próximo destino. Ata ten a súa propia denominación, chámase turismo cinematográfico. Me dijeron que venías a correr aquí todos los días. ¿Te dijeron? Te invito a cenar, esta noche, en Cambados. Aló polo 2010, a película The Way foi o motivo de que moitos norteamericanos se decidiran a facer o Camiño de Santiago. O público quere saber como son en realidade eses lugares nos que rodan as súas series ou películas favoritas. E moitos están aquí. A serie El desorden que dejas levounos a Tabande, a Ribeira Sacra, e converteu o mosteiro de San Salvador de Celanova no colexio máis fermoso e inquietante de Galicia. ¿Qué es el más bonito de Galicia? Dime que no es la primera vez que vas a dar clase. No. ¿Seguro? Porque me traes una carita. A viaxe por estes escenarios de cine lévanos tamén a cidades como Ourense, Vigo, A Coruña ou Pontevedra, as actuais e mesmo as de hai décadas. Tenemos armas. Y vamos a actuar. Lugares de cine ao noso alcance que poden ser o destino da nosa próxima viaxe. Abanderados perfectamente. Estoy yo como para motivar a otros ahora. En Galicia, verdade, temos moitos sitios increíbles para fotografar.